a este acto que, bueno, para todos tan entrañable, que a primeira edición do Premio Rafael Crecente de propostas innovadoras de xestión territorial. Entón, bueno, pues agora simplemente vou facer esta apertura e dar paso pois a palabra a David, que o que vai a facer de director de escena. Moi boas tardes, non sei se me escoita. Está... Espera. Aquí ten un botón aquí un poquinho complicado. Ahora. Bueno, ahora parece que sí, mellor. Bueno, pois moi boas tardes e moitas gracias por asistir e por compartir con nós este acto para nós tan especial como é a primeira edición do Premio Rafael Crecente. A verdade é que tanto para o Laboratorio do Territorio como para o IVADER, pois, bueno, non podíamos estar máis satisfeitos de poder entregar hoxe este galardón, non? Básicamente por dous motivos. Primeiro, polo que supón entregar un premio á innovación territorial, eso xa nos fai bastante felices. E, sobre todo, ademais, estamos convencidos de que a iniciativa que se apoia hoxe e que se premia que vai a contribuir a mellorar a calidade de vida de moitos traballadores no medio rural. E, bueno, eso penso que é un motivo xa de alegría e de ilusión. E, por outra banda, bueno, este acto tamén nos permite pois rendir xusta homenaxe e merecida homenaxe ao noso amigo e compañeiro Rafa. Como todos sabedes, Rafa era unha persoa tremendamente innovadora. E, sobre todo, algo que o caracterizaba, e que seguro que estamos todos de acordo, algo que lle gustaba bastante e que é bastante ben acaído para o día de hoxe, que lle gustaba moito e que, bueno, como dirían no meu pueblo, era o dios del. A Rafa encantáballe crear oportunidades para aqueles e aquelas que teñan capacidades nas que el creía e que el valoraba. Pois ben, con este premio tratamos un pouquiño de emular esa fórmula. Por un lado, identificar o talento e, por outro lado, impulsar iniciativas innovadoras. Para qué? Bueno, para que estos mozos e mozas con ideas sexan protagonistas en primeira persoa dos cambios que necesitamos no ámbito da xestión territorial, da ordenación do territorio e do desenvolvemento rural. Ese penso que é un cometido importante deste premio. Bueno, e agora, se me permitides, xa que estamos aquí casi en familia, se me permitides, e aínda que os maiores do lugar xa o sabedes, como este premio é un premio que vai dirixido á xente nova, como dicen na convocatoria, aos novos egresados, gustaríame facer unha reflexión que eu considero importante, e é a seguinte: o éxito da innovación raras veces é inmediato. Aí concordamos, sobre todo os máis maiores, e sobre todo iso acontece cando a innovación é unha innovación que rompe moldes, que rompe os esquemas que temos un pouquiño do pasado, que esa era a innovación que lle gustaba a Rafa. Nesos casos, normalmente os prazos de espera se nos fan bastante longos, cando propoñemos unha idea nova. E por qué? Bueno, porque os propios procesos que acompañan os cambios son procesos complexos. E, sobre todo, as persoas innovadoras non teñen a paciencia suficiente para acompañar esos procesos, porque os cambios xeneran incertidume e a incertidume xenera rechazo, non? E, por outro lado, temos na contraparte a xente nova que moitas veces ten medo a ese rechazo e, polo tanto, aí se produce unha parálisis. Entón, a miña mensaxe hoxe para estes novos e novas con ideas
é animalos que xa que teñen ideas, que teñan tamén a suficiente perseverancia para dar tempo e oportunidade a que florezan os casos de éxito que han de florecer. Se non florecen aquí, con este clima e esta terra que temos, non florecen en ningún lado. Entón, bueno, esa é a miña mensaxe para a xente máis nova, que non tiren a toalla. Rafa nunca tiraba a toalla. E ademais, bueno, agora de aquí para diante, se mellor o tempo, se tiramos a toalla que sea na praia, pero non tiremos ideas boas pola borda. Eso é o que non nos podemos permitir. Esa é a mensaxe para os máis novos, e a miña mensaxe para os maiores sería que temos, bueno, eu non sei se incluirme ainda nos maiores, creo que estou ainda nos xoves. Os maiores temos que acompañar, temos que apoiar e temos que colaborar coa xente nova, cos novos e coas novas que teñen ideas, para axudarse a que teñan as oportunidades que se merecen. E por que digo isto? Bueno, é moi obvio, pero digo porque, bueno, como sabedes, cada vez temos menos xente nova. Cada vez temos menos xente nova que quere invertir a súa vida profesional traballando en temas de xestión territorial. E como dirían os nosos amigos e veciños portugueses, non nos podemos permitir o luxo, que neste caso non é luxo, eu penso que é un atraso, non nos podemos permitir o atraso de perder máis un, nin máis unha. Esa é a mensaxe un pouquiño que quería deixar sobre a mesa, porque a veces, sobre todo cando un é máis novo, non ten a paciencia suficiente, que tamén fai falta, a parte de perseverancia, para que os resultados e as súas propostas acaden éxito e teñan bons froitos. Bueno, e agora, para non enrollarme, e para dar continuidade a este acto, como un bo exemplo de maridaxe entre boas ideas e perseverancia, bueno, temos o prazer de contar hoxe coa participación do profesor Francisco Díaz Fierros, que xa é ben coñecido dentro desta universidade e fora. O profesor Fierros é catedrático emérito pola Universidade de Santiago de Compostela, é académico numerario pola Real Academia Galega e Nacional de Farmacia e tamén membro da Real Academia Galega. E, bueno, o profesor Fierros ten unha trayectoria bastante amplia e dilatada e de éxito, e non me atrevo agora a seleccionar unha obra, a escoller unha obra entre a súa prolífica trayectoria profesional. Pero o que sí me gustaría destacar é que moitas das súas obras, ou polo menos os traballos que eu tuve unha oportunidade de consultar e de coñecer, caracterízanse porque tratan en profundidade e con rigor algúns dos retos territoriais que temos neste país. E un exemplo deso é o relatorio que nos vai a presentar agora, que se titula Plantacións forestais e novas, bueno, teño ali a chuleta, e novas paisaxes. Como vedes, é unha temática non exenta de polémica e da máxima actualidade. O sea que espero que a disfrutedes e quero agradecer que o profesor Fierros teña aceptado este convite, bueno, tan amablemente, non? Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, teño que agradecer o convite porque para min é un acto de lealdade, un acto de amistade fonda poder participar neste acto, porque eu con Rafa non é que nos estuvermos moito tempo xuntos, pero ás veces, cando coincidíamos, estábamos bastante rato falando e falando con intensidade de moitas cousas. Por lo tanto, eu creo que teñamos unha relación boa, cordial e fructífera en moitos aspectos. Por lo tanto, para min é unha enorme satisfacción estar hoxe aquí. E o tema que escollín é un tema que de alguma maneira saíu tamén nesas conversas que tiñamos. Era quizás das últimas cuestións que falábamos, dicimos, bueno, de alguma maneira as plantacións forestais que ás veces están denigradas desde o punto de vista estético, habría que atopar algunha solución desde o punto de vista paisaxístico. Pois ben, un pouco ao fío desta idea, ao fío do que tiñamos falado, sabendo, por outra parte, que é un tema polémico, que é un tema difícil, que é un tema que non pretendo ni moito menos solucionar,
é un tema que creo que é necesario abordar, non? E, polo tanto, o que pretendo na memoria, na lembranza de Rafa, formular algunhas reflexións sobre esta problemática e abrir, quizáis, liñas de discusión, liñas que de alguma maneira nos poden dar pistas para enfocar este tema no futuro. E vou comenzar con un pequeno dato, unha pequena anécdota, se queredes, en relación con Guillermo Schultz. Para moitos xa o coñecen, non? Guillermo Schultz foi, quizáis, dos mellores xeólogos que pisaron a nosa terra. Era un xeólogo alemán que traballou en España, que ocupou os cargos máximos, que fixo un mapa xeolóxico de Galicia no ano 1834, cando Fontán facía o seu mapa de Galicia, non? E, polo tanto, é un home tremendamente culto e tremendamente preparado. Pois ben, o que creo que é importante sinalar é que cando empezou a facer as primeiras excursións para diseñar este mapa xeolóxico, partindo de Ribadeo, que era onde tiña a base, pois nunha excursión que fixo desde Ribadeo cara a Foz, pola costa, non? Recollía no seu diario, un diario como bo alemán, o tiña todo recollido, perfectamente recollido. Entón, no seu diario ten escrito isto: nunha excursión o 29 de enero de 1832, a cabalo por Rinlo e a costa, indo cara a Foz, anotaba isto: es una costa de aspecto triste, porque los islotes con paredes verticales y la costa con las mismas y con muchas cuevas dentro de tierra dan un aspecto de ruina, y efectivamente va la mar arruinando aquí la tierra. E pouco despois decía, cando xa se abría a paisaxe e entrábamos na praia de San Miguel, la costa diferenciada va así hasta la playa de San Miguel, que es la más hermosa. Ben, se conocedes a zona, esa visión, vamos a chamarlle negativa, é nada menos que das catedrais. Un dos paradigmas que temos hoxe do que é a paisaxe galega. Que quero sinalar con todo isto? Pois que a visión da paisaxe, o sentimento da paisaxe que temos hoxe non foi o mesmo sempre. Un home tan culto, tan preparado como Schultz decía que as catedrais eran unha costa triste e ruinosa. Por lo tanto, unha visión totalmente negativa. Pois ben, esta é a miña introdución, que nos leva ao primeiro punto de reflexión, que a vivencia da paisaxe, tal como a coñecemos hoxe, cambiou moito, mudou moito ao cabo do tempo. Por lo tanto, é un sentimento e un concepto que, de alguma maneira, na nosa cultura occidental é bastante novo. 200, 300 anos máis alá non se lle pode dar a historia da paisaxe, tal como hoxe a entendemos. E, de alguma maneira, habería que dicir que a paisaxe comenzou a aparecer nos cadros, a visión estética da paisaxe, que é unha das visións máis importantes, que para algún é casi a única visión que se pode dar da paisaxe. Pois esta visión estética realmente foi sempre detrás do ser humano. A beleza, o bonito, era o ser humano. Neste cadro que temos aquí do Renacimento, vemos que o importante son as figuras. A paisaxe, vese pola ventaniña, está humildemente aí atrás, algo que absolutamente non ten maior importancia. Pouco a pouco, evidentemente, a historia vai nos dicindo que a paisaxe vai recuperando o protagonismo. Vemos o cadro da esquerda e, sobre todo, o cadro da dereita de Platinir, non? Onde xa a paisaxe, de alguma maneira, domina o cadro e se superpón a historia que se trata, de alguma maneira, de refrexar. E xa, se entramos no romanticismo, pois entramos no momento fundamental en que a paisaxe empeza a verse como hoxe a temos. Realmente o primeiro que se mirou con esa visión nova da paisaxe, con esa visión estética da paisaxe, foi a montaña, as grandes montañas. Gaspar Friedrich, este pintor romántico, quizás é das figuras máis singulares en relación con esta visión estética. De tal maneira que o home se atopaba ca paisaxe aspectos de sublimidade, de algo grandioso, de algo misterioso. Por lo tanto, aquí, desta maneira, en este momento, a principios do século XIX, poderemos decir que comezou a paisaxe tal como hoxe, de alguma maneira, a entendemos.
E non quixera deixar este pequeno esbozo da historia da paisaxe sin pensar ou mostrar como este mesmo pintor Friedrich, que é tan sintomático, este cadro, creo que todos o coñecedes, é un cadro que se utiliza precisamente para reflexar estes aspectos, miraba o bosque. Aquí está. Este é un cadro do mesmo autor. E aquí o bosque, de alguma maneira, formula as plantacións destas coníferas, formula moitas preguntas. Os críticos realmente non se poñen de acordo. Para algúns, este cadro que quere dicir que é o home que se sinte asoballado polo bosque, non o home por enriba das montañas como estaba no outro cadro, senón que máis ben é o bosque o que lle domina. Para outros, nunha visión máis nacionalista, din que a fauteza do xermánico, que de alguma maneira estaba representada polas árbores, se enfronta a debilidade do invasor, que é ese pequeniño soldado francés que está aí. E mesmo outros tamén din que realmente o que representa é o bosque, o misterio do bosque, o descoñecido, o misterio, etc., que empataría cas lendas nórdicas e mesmo cas lendas asturianas como a da Xiana. Por lo tanto, o bosque, de alguma maneira, xa as plantacións, porque aquí xa estamos diante dunha plantación forestal, de alguma maneira entra na dinámica das novas da paisaxe, tal como se entendía no romanticismo, pero de alguma maneira tamén está formulando dúbidas, está formulando outras olladas, outras miradas. Ben, esta é entón a primeira visión, a primeiro punto de reflexión que me interesaba sinalar, que a paisaxe é algo evolutivo, é algo que comezou nun determinado momento, é algo que con unhas pautas que foron cambiando co tempo e que, polo tanto, ten tamén un futuro. A paisaxe non se cristalizou no día de hoxe. Os cánones estéticos que temos hoxe para valorar a paisaxe non están cristalizados. De alguma maneira están evolucionando, porque a evolución foi xa o que vimos desde os últimos 200 anos. Como vai ser as novas paisaxes? E cara onde imos ir? De aí é un pouco a onde eu quero chegar. E, polo tanto, entramos neste segundo punto. Que a paisaxe, por lo tanto, neste contexto evolutivo, neste cambio no tempo, pode entenderse tal como realmente o define, e creo que hoxe é o que se acepta, o Convenio Europeo da Paisaxe de Florencia do ano 2000. A paisaxe é calquera parte do territorio, é dicir, non simplemente os puntos singulares do territorio, como eran os parques naturais, de alguma maneira. A filosofía que está detrás dos parques naturais é preservar o singular, o especial. Pois non, aquí a paisaxe pode ser calquera parte do territorio. E despois a segunda parte, tal como a percibe a poboación. Por lo tanto, vai haber diferentes maneiras de interpretar a paisaxe. Vai haber, de alguma maneira, diferentes paisaxes, porque ese factor obxectivo que é o territorio pode ser mirado, pode ser valorado de maneiras moi distintas. Por suposto, unha delas é o valor estético. Un dos teóricos máis importantes actuais francés sobre a paisaxe, Alain Roger, fala da artealización. É un palabra un pouco largo, pero de alguma maneira o que quere dicir é que esa artealización da natureza o que está definindo eses cánones artísticos, estéticos, que a través da arte, que a arte pode ser pictórica, pero pode ser tamén literaria, está dándolle uns contidos estéticos ás paisaxes. Entón é un dos valores recoñecidos por todo. Pero hai máis valores. Eu só, aquí, de momento, destaco dous máis: simbólico e identitario. As paisaxes poden ter un valor simbólico. Pensemos, por exemplo, Montserrat. A paisaxe de Montserrat, por exemplo, para toda a filosofía, o pensamento catalanista, pero tamén o uso social, o uso de lecer, o disfrute que se pode vivir en determinadas zonas e determinados paisaxes, e engade uns contidos e unhas valoracións que fai que a xente teña unha empatía especial con eses territorios. Pero eu, sobre todo, quero resaltar un cuarto valor, o uso productivo. Importancia na percepción afectiva da paisaxe. En Galicia, no mundo rural galego, temos moi enraizado este uso productivo como un valor que vai a afectar os sentimentos de empatía con relación á paisaxe. Aquí teño un texto de Cunqueiro, de Árbolo Cunqueiro, de un libro tamén emblemático como é Paisaxe e Cultura, donde el lle preguntaba a un paisano de Meira
que valorara de alguma maneira aquelas montañas que se estaban mirando desde o seu punto de vista. E o paisano que lle decía, non, para min bonito non son as montañas, para min o que é bonito é o trigo. O trigo que o día, e guapa está colocarme co pan que houbo. É o trigo o que a min, de alguma maneira, me dá, me sirve como valoración da paisaxe. E nesa figura que tedes aí, poderíamos facer unha enquisa, poderíamos preguntarlle a moita xente cal de esos aspectos é o que máis valora, pois haberá, evidentemente, a persoa urbana é a parte superior, non? É a parte que ten máis valoración paisaxística, pero probablemente o paisano diría a parte de abaixo. Esa é a min a parte que me sirve máis, que me identifico máis con ela como paisaxe, non? E, polo tanto, este aspecto das distintas olladas, que, polo tanto, os distintas paisaxes, porque a paisaxe está definida por un factor obxectivo e un factor subxectivo. O factor obxectivo pode ser único, pero as olladas, o factor subxectivo pode dar origen a moi diferentes paisaxes, podes incluso cuantificar con estes estudos que temos aquí feitos, por exemplo, en Francia, onde se lle pregunta, por exemplo, desde o punto de vista naturalista, o que lle chaman eles a postura naturalista, cales son os valores que de alguma maneira definen positivamente as paisaxes, pois o naturalista apúntase por a biodiversidade. Sin embargo, o agricultor non coincide con o naturalista na valoración da paisaxe. Ten outro sentimento da paisaxe. Fala dos valores productivos. Polo tanto, esta é a segunda reflexión que quixera eu formular. Que na primeira vimos que o paisaxe era evolutivo, que cambia co tempo, que imos cara a outras paisaxes que non sei cales van a ser. Primeira reflexión. Segunda, que hai diferentes maneiras de ollar as paisaxes, e, polo tanto, hai distintas paisaxes según sexan os valores que de alguma maneira están chegando anímicamente, empáticamente á persoa que os está valorando, e, polo tanto, isto é a base sobre a que teñamos nós que empezar a pensar e a reflexionar, e non creer que o paisaxe é algo estable, fixo e único. A seguinte cuestión é as novas paisaxes. Entonces, as novas paisaxes onde se ven mellor, onde de alguma maneira se aceptan mellor, porque non, en principio non parece que sexan grandes polémicas as que se poden formular, é cando analizamos en que medida os elementos constructivos están creando novas paisaxes que non son naturais, paisaxes que de alguma maneira están vencelladas á actividade humana. E poño, por exemplo, a Ponte da Chanca en Lugo. Evidentemente que hai unha paisaxe natural previa desta ponte, pero eu creo que a ponte da Chanca é algo consustancial ao que é esta zona, esta parte de Lugo. Por lo tanto, eu creo que isto de alguna maneira nos está dicindo que hai uns elementos novos, que lle dan valor, que lle dan singularidade a estas paisaxes. Como decía Unamuno, podo falar de min porque é a persona que mellor coñezo. Pois ben, eu son de Ribadeo e por eso poño aquí unha paisaxe de Ribadeo porque é o que mellor coñezo. Pois ben, en Ribadeo, na ría de Ribadeo, había un cargadoiro de mineral, como era este, que para algúns podería ser, bueno, un elemento artificial, un elemento que está obstruindo a paisaxe da ría, pero que para os que xogamos na súa contorna, para os que vivimos, para a moita xente que viviu ben aproveitando a economía que xenerou este cargadoiro, cando se tirou abaixo, supuxo algo importante, algo que nos afectou, algo que despois foi recoñecido e se reconstruiu. Está émulo do que foi o antigo cargadeiro, pero que de alguma maneira nos está lembrando ese fervor, esa empatía que teñamos con esta construción, non? E non digamos a nova ponte, a Ponte dos Santos, unha ponte que foi criticada moito últimamente, cando estaba en proxecto, pero desde que a xente de Ribadeo veu que a riqueza de Ribadeo, o comercio de Ribadeo, subía como a espuma precisamente por todos os asturianos que podían vir por esta ponte, hoxe todo o mundo mira con moi bons ollos, estéticamente non, pero si efectivamente valora de alguma maneira, non lle supón ningún rexeitamento para o seu sentimento da paisaxe a presencia desta ponte.
Seguindo con Pontes, e agora xa nos vamos a Ourense, porque eu creo que hai un diálogo perfecto, fermosísimo, entre as diferentes pontes do río Miño. Temos a historia de Ourense e recollida desde a Idade Media, a idade xa máis, vamos chamar de contemporánea, e a idade actual. Tres pontes, tres fermosas pontes, que non destruen para nada a paisaxe, senón que se integran totalmente. Estamos falando, polo tanto, de novas paisaxes, neste caso con elementos construídos. Pero agora vou a meter un elemento de perturbación. Que ocorre cos aeroxeneradores? Evidentemente, aquí xa hai moita polémica, non? É difícil que sexan aceptados como un elemento novo dentro da paisaxe. Pero, por unha banda, sabemos, en relación co cambio climático, que non vamos a poder prescindir deles. As enerxías renovables, e o vento é unha delas, é algo que temos que promover e contar con elas. E, de feito, existen, por exemplo, en Francia, artistas que de alguna maneira intentan artealizar, é dicir, incorporar desde un punto de vista estético os propios aeroxeneradores. Temos aquí este caso de Marie Chauchy, non? Un aeroxenerador é unha máquina que utiliza a fuerza del viento para producir electricidade limpa. O aeroxenerador é tamén unha escultura mecánica que reviste as paisaxes ventosas. Son os mouliños de vento de hoxe. E incluso temos este neno, só sei que se chama Pita, que puiden atopar este dibuixo del das montañas de Fonsagrada de Meira, donde tamén inclúe os aeroxeneradores na súa visión sinxela e inxenua do que é a paisaxe. É dicir, que é un elemento que de alguma maneira costa-nos traballo aceptalo, pero que de alguma maneira está entrando xa nesa valoración que temos da paisaxe, desas novas paisaxes, donde o constructivo, donde os elementos constructivos están entrando pouco a pouco, eu creo que dunha maneira inevitable. Ben, entón agora xa entramos, digamos, na penúltima parte, un pouco con estas, vamos a chamar, ideas, con estas reflexións que fun introducindo sobre o que foi a paisaxe, a evolución, as distintas olladas, a introducción dos elementos humanos na paisaxe. Agora é o momento de empezar a falar de como podemos, de alguma maneira, ver as plantacións forestais desde o punto de vista paisaxístico, é dicir, desde o punto de vista estético, social, identitario, etcétera, etcétera, desde o punto de vista dos diferentes valores que de alguna forma se están incorporando á paisaxe. E vou poñer un exemplo fácil para entrar, non? Un exemplo que non é de Galicia, pero é de Olao, é de Portugal, o Piñal do Rei en Leiría. Este Piñal do Rei é un piñal, é unha paisaxe totalmente aceptada e valorada polos portugueses. A identidade de Portugal está en moitos casos vencellada a este piñal de Leiría, que son 11.000 hectáreas de piñeiro bravo, que foron plantadas no século XV, sobre todo na dimensión que ten actual por Don Dinís, non? E que foi mantido por todos os monarcas portugueses con moitísimo cuidado, e todos os portugueses de alguma maneira foron valorando moi positivamente esta plantación forestal. Tanto que, por exemplo, temos un poeta, non?, que lle dedica esta poesía ao Piñal de Leiría. Catedral verde e susurrante, aonde a luz se ameiga e se esconde, e aonde, ecoando a cantar, se alonga e se prolonga a longa voz do mar. Ditoso o labrador que a seu contento por súas mans semeou este jardín. Ditoso o poeta que lanzou ao vento esta canção sin fin. Por lo tanto, xa ten poetas esta plantación forestal. Ten artistas, por suposto, artistas da categoría da Almada, por exemplo, que o que fixo o cadro da esquerda. E, sobre todo, está introducido totalmente na educación primaria. Nas escolas dos nenos, o Piñal de Leiría é algo que aprenden desde as súas idades máis pequenas, non? Que se o rei Don Dinís plantou os árbores, que se as naus portuguesas das conquistas se fixeron precisamente con estes piñeiros, e incluso a propia historia de Don Dinís, como podemos ver, pois aí no fondo aparece o Piñal de Leiría como unha referencia fundamental. Por lo tanto, este é un exemplo, digamos que é un exemplo fácil, porque é un exemplo que está aí vivo, dunha plantación forestal que está perfectamente integrada
nos sentimentos de valoración desde moi diferentes puntos de vista, artísticos, sociais, históricos, identitarios. Por lo tanto, é unha auténtica paisaxe valorada e aprezada no veciño país. O resto, teñen a generalidade das plantacións forestais esa mesma consideración? Eu diría que neste momento non. O que se valora máis do bosque son os diferentes estratos, as colores verdes, as estruturas integradas, tortuosas, etc., etc. Por lo tanto, na estética actual, polo menos desde o punto de vista da artealización, de momento, en xeral, as plantacións non están moi valoradas. Sin embargo, na pintura contemporánea, empeza a ver xa algúns exemplos onde a plantación forestal como tal é un elemento básico da arte. Fundamentalmente a verticalidade dos fustes, diría, o valor gótico que pode ter a plantación forestal é valorado, por exemplo, con pintores como Albert Kiefer ou Fabio Modica. Vemos aquí dous exemplos, pero aquí vemos máis exemplos dos mesmos pintores. Os da esquerda son de Kiefer, os da segunda son de Modica, donde ese valor estético das plantacións, dos fustes verticais, son, de alguma maneira, recuperados. Outros exemplos, témolos aquí, neste mosaico da esquerda, ou neste outro creo que é da zona de Dinamarca, máis ou menos. En calquera caso, son exemplos de unha incipiente valoración estética das plantacións onde están recuperando outros valores que ata agora non se tiñan considerado. E o último exemplo, este é un dos exemplos máis coñecidos, porque neste momento hai unha exposición na Rioja, precisamente deste pintor, onde non só aparece o bosque, a plantación, sino que incluso aparece a propia madeira cortada como elemento básico do que pode ser unha estética dunha paisaxe. Ben, entón agora xa vamos a coller o touro polos cornos. Vamos xa, depois de todo o que temos dito ata agora, vamos a entrar na problemática que nos afecta máis directamente a nós e da que Rafa e eu teñamos falado moito. Que pasou co eucalipto en Galicia, non? O eucalipto, digamos, os últimos estudos de 2016 de Silva Pando, dignos que o eucalipto, en España parece que entrou en 1797 a nivel basicamente de investigación, de estudos, pero como plantacións parece que foi non en Tui, como se ten dito moitas veces, sino en Santa Marta de Ortigueira, en 1850, según estes estudos, eu creo que son bastante convincentes, onde entraron os primeiros eucaliptos en Galicia. E despois, claro, temos algúns exemplares maxestuosos, como é o abo de Chavín ou outros, que quedan restos non destas primeiras plantacións, que realmente todas se perderon, pero sí como da segunda xeira de plantacións de eucaliptos que tiñan unha valoración sanitaria e ornamental fundamentalmente, aínda que tamén se pensaba no seu aproveitamento madeireiro. Pero tamén habería que decir que, aparte deste, vamos a chamarlle este orixen do eucalipto, hai un contexto donde se pode mover esta historia do eucalipto, que como foron valoradas as plantacións forestais en Galicia non xa no século XIX, sino no propio século XX. Non teño tempo para leer textos, pero Bóveda, Castelao, Paz Andrade, Gallastegui, Pondal valoraron moi positivamente sempre nos seus traballos as plantacións de Pinus pinaster. É dicir, que non nos falta unha tradición literaria para recoñecer nas plantacións algo que ten un valor productivo, que ten unha relación de empatía, de sensibilidade positiva en relación cos seus propietarios. E incluso hai, creo que un parente de Casares, non? Porque era fillo de don Xosé Casares Gil, morreu moi prematuramente, era un pintor, un bo pintor, moi descoñecido, porque eu prácticamente só teño este apunte en blanco e negro, que tamén as propias plantacións forestais as consideraba como obxecto artístico, como obxecto de valoración. Sin chegar a ser plantacións, o propio eucalipto é un elemento básico dun pintor tan destacado como Abelenda. Os eucaliptos da Mariña, hai moitísimos cadros de Abelenda onde os eucaliptos da Mariña son o primeiro plano ou o segundo plano que de alguma maneira define a escena estética que nos quere ofrecer. E incluso dentro do Camiño de Santiago
se poden atopar eucalitais que teñen unha valoración positiva polos peregrinos. Temos moita literatura, moita documentación do que pensan, do que escriben os peregrinos, e, por exemplo, este espacio que teñen aí é un espacio moi valorado positivamente polos peregrinos, e incluso un deles chegou a facer ese cadro que de alguma maneira está reflexando esa parte do camiño francés de Santiago. Ahora, cando comeza a lenda negra do eucalipto en Galicia, porque de feito podemos falar dunha lenda negra seguindo un pouco o libro, un excelente libro de La mala prensa del eucalipto de Alonso Bo, de hai 2 anos, non? Segundo os seus estudos, e creo que neso ten bastante razón, a mala prensa realmente entrou un pouco a cabalo da problemática que vencella con razón, claro está, en moitos casos, as celulosas e os incendios forestais en Galicia. Toda a problemática destas empresas, destes problemas serios fundamentais para nós, de alguma maneira foron relacionados co eucalipto. Quizáis a primeira cita do ano 1975, onde Domingo Quiroca cita a súa vez a Jiménez de Azcárate, un enxeñeiro agrónomo, que falaba do carácter degradativo dos solos que teñen o eucaliptus globulus, non? E falaba, escribía, unha tierra gallega degradada e físicamente envilecida. 79, Fernández Pite, que foi presidente dunha asociación de árbores nobres, tamén decía que os eucaliptos e pinos son para Galicia aves de rapiña. Por lo tanto, sin valorar neste momento, sin entrar na polémica que sería moi longa para detallar neste momento, digamos que hai un momento dentro da historia do eucalipto, dentro da historia das plantacións de eucalipto, onde estes empezan a ser caracterizados moi negativamente. Ben, entón agora xa non me quero estender máis, non? Estamos chegando xa á parte final. Como vedes, son unha serie de reflexións, unha serie de pinceladas que non tratan de facer un discurso pechado, senón simplemente de apuntar liñas de discusión, si queredes. Si pensamos dentro desta dinámica da historia do eucalipto, unha dinámica que comeza positivamente con esas grandes plantacións ornamentais e remata na actualidade con esas valoracións negativas dominantes que existen, eu diría que seguindo o que é aceptado por todos en relación coa sustentabilidade de calquer ecosistema, en principio, pero no caso das repoblacións forestais é claro, non? Que para que teñamos sustentabilidade, para que teñamos futuro dunha plantación forestal, ten que responder a eses 3 parámetros que están aí recollidos. Que sexa económicamente viable, no caso do eucalipto parece que non hai dúbida, ambientalmente viable, aquí xa empeza a haber problemas, non? E que sexa socialmente desexable e valorable pola sociedade. Se non se dan estas 3 condicións, é iluso, de alguma maneira, pensar en que esas plantacións poidan chegar a ter futuro. Eu diría que o problema fundamental neste momento témolos formulado precisamente na cuestión social. Non hai unha aceptación social, non hai unha valoración do eucalipto como paisaxe, aínda que vemos algúns aspectos que poderíamos considerar. É correcto? Non é correcto? É necesario superar estas cuestións? Non o sei, pero quizáis hai como 3 ou 4 vías que nos podían axudar nesta procura dunha valoración, vamos a chamarlle, máis positiva da que ten neste momento os eucaliptais. Eu diría, por exemplo, algúns exemplos como o arboreto, o arboreto de Huesca. Hai un arboreto de Huesca que é un obxecto de turismo que ten casi perto de 100 especies de eucaliptal, que a xente o visita porque é un espacio agradable, un espacio onde hai unha valoración positiva do que ali hai. Eu diría que tamén os grandes exemplares que aínda temos, que aínda mantemos de eucaliptais, que se preserven, que se manteñan, que non fagan como fixeron no meu pobo, en Ribadeo, non? Que evidentemente, moi ben, eliminaron todos os eucaliptais que había na beira-mar, que polo tanto estaban impedindo de alguma maneira a visión da paisaxe, pero de paso se levaron por diante 10 ou 12 exemplares de máis de 50 anos. Eu diría que de alguma maneira estes árbores que teñen uns portes que teñen unha idade xa respetable, de alguma maneira habería que ir conservándoos. Despois tamén quizáis a posibilidade de unha artealización
de eucaliptais, de unha integración desde o punto de vista estético. Todo eso, de alguma maneira, podería ser liñas que poderan encamiñar neste sentido. E xa remato, lembrando de novo a Rafa. Esta é unha visión de hai 15 días. Fui invitado por un amigo que celebraba as súas bodas de ouro en Llanes. Desde o balcón de la Cuesta, me parece que se chamaba este hotel, tiñamos esta paisaxe, non? Esta paisaxe das serras planas, son unha paisaxe moi bonito, un paisaxe moi ben conservado, donde, de alguma maneira, según a miña valoración, evidentemente as valoracións son personais ou subjetivas, pero ves? Aquí, é aquí, non? Estes eucaliptais, de alguma maneira do fondo, de alguma maneira están integrados nunha paisaxe. Non están rompendo a paisaxe. Para min non me desentonaban. Eu incluso preguntei, éramos 20 ou 30 os que estábamos ali no balcón, vedes aquí algo que vos chama a atención? Era unha paisaxe tranquila, fermosísima. Non vemos nada, parecenos todos moi ben. Evidentemente, é un eucaliptal integrado na paisaxe. Evidentemente, ten unhas cuestións que non teñen normalmente a maioría das plantacións. Os límites son límites sinuosos, hai un intercambio difuso entre os distintos usos do solo. En fin, non é unha plantación típica, pero, bueno, é unha posibilidade que a mellor poderíamos ter en conta no futuro. Conseguir que, de alguma maneira, as novas plantacións seguiran determinados criterios estéticos. En calquera caso, eu o que quixen, un pouco provocadoramente, evidentemente, son consciente delo, non? Pero creo que con unha base de realidade, creo que non traballei sobre uns supostos ilusos na súa totalidade, que, de alguma maneira, as plantacións forestais, quizáis moito máis diversas do que son ata agora, quizáis con outros criterios, pero son absolutamente necesarias. A economía madeireira en Galicia é algo que non podemos prescindir dela, e, polo tanto, habería que buscar non só criterios económicos, non só criterios de tipo ecolóxico, sino tamén criterios de tipo social, criterios de integración do que é un valor da paisaxe como poden ser estas plantacións forestais. Creo que Rafa, non sei se estaría de acordo comigo, pero polo menos me acompañaría seguramente nesta exposición. Moitas grazas. Bueno, moitas gracias, profesor Fieros. E agora voulle dar a palabra ao profesor Javier López, que como membro da comisión avaliadora do premio nos vai a trasladar o resultado da reunión para a avaliación. Bueno, Javier López non precisa de presentación nesta escola, é profesor da escola, é membro do Laboratorio do Territorio e moi bo amigo de Rafa. Moitas grazas. Boas tardes a todas e todos. Vou facer lectura da acta da concesión deste premio que hoxe nos trae aquí. Na sesión do Consello Científico de Ibader do pasado 13 de marzo, o señor director informa que con data de 9 de marzo de 2018 recibiuse a proposta de valoración das candidaturas ao Premio Rafael Crecente elaborada pola Comisión deste Consello Científico encargada de levar a cabo a avaliación das correspondentes candidaturas a dito premio. Dita valoración expresa o seguinte: no día 6 de marzo de 2018, ás 9 horas, tivo lugar no edificio Cactus do Campus Terra a reunión da Comisión do Consello Científico de Ibader encargada de levar a cabo a avaliación das candidaturas para o Premio Rafael Crecente a iniciativas innovadoras de xestión territorial, formada polos seguintes membros: profesor David Miranda Barrós, profesor Pablo Ramil Rego e profesor Antonio Iglesias Becerra, e a comisión contou coa participación dos expertos profesor Francisco Javier López González e profesor Eduardo Corbella Rico. Os criterios empregados para a valoración das propostas seguiron o establecido nas bases publicadas do premio e comprenden o carácter innovador da idea presentada, a aplicabilidade práctica, o impacto social, ambiental e económico potencial e o contido de innovación social. Valorados estes aspectos, as propostas presentadas
quedaron ordeadas por puntuación descendente. Entregada a súa proposta, a Comisión somete esta valoración provisional para ser analizada e, no seu caso, ratificada polo Consello Científico do IVADER, coa recomendación de contemplar un accésit ou mención honorífica para a proposta valorada en segundo lugar. De acordo cos criterios de puntuación contidos nas bases do premio, o Consello Científico do IVADER, tal e como é preceptivo, tras analizar o traballo da comisión encargada de valorar o premio Rafael Crecente, decide, por unanimidade, conceder dito premio a dona Estela Paradelo Fernández polo seu traballo Galterrae app móvil de axuda á decisión. Ademais, o Consello Científico, seguindo o criterio da comisión, decide conceder unha mención honorífica ao traballo Mecanismo Agrario de Reestructuración Comunitaria da Superficie, presentado por don Iván Díaz López. Asimesmo, o Consello Científico considera a conveniencia de ofrecerlles a dona Estela Paradelo Fernández e a don Iván Díaz López a posibilidade de presentar os seus traballos para que sexan valorados pola revista do IVADER Recursos Rurais e, se procede, a súa posterior publicación. Finalizada a reunión, pechas a sesión en Lugo ás 11:50 do 13 de marzo de 2018. Ben, pois, de acordo co que acabo de ler da acta do Consello Científico de IVADER, e excusando en primeiro lugar a ausencia de Iván Díaz López, que non puido vir a recoller a súa mención honorífica, o seu accésit, o que lle faremos chegar oportunamente, pois chamo a premiada Estela Fernández Paradelo, que a temos aquí, para recoller este premio a través de, de un diploma que recoñece ou acredita este primeiro premio e que, como todos sabedes, tamén está dotado con unha dotación económica de 2.000 euros. Chamo tamén a Mario Crecente para, entre os dous, darlle o premio a Estela. Moitas gracias. Ben, unha vez entregado o premio, decidimos que era bo que todos coñecerades cal é realmente a proposta merecedora deste premio e, polo tanto, voulle pasar a palabra a Estela para que brevemente nos conte un pouco de que vai esta aplicación do móvil. Pero, se me permitides antes, e ao mellor rompendo un pouco o protocolo, xa lle pido desculpas a David, se é así, pero quería tamén eu comentar algo, non? Quería facervos coñecedores da satisfacción que supón para mí un acto como este, non? Por unha doble razón. A primeira, porque é unha honra para min, e algo que lle teño que agradecer aos meus compañeiros, facer entrega deste primeiro premio Rafael Crecente a iniciativas innovadoras de xestión territorial. A verdade é que é unha honra para min facelo nesta primeira convocatoria, nesta primeira edición, porque, como ben sabedes moitos de vós, Rafa Crecente era para min algo moi especial. Teño compartido moitas cousas con el e teño aprendido moito del. Entón, de algún xeito, supón para mí algo moi importante entregar este primeiro premio. Vai para ti, compañeiro. A parte deso, a satisfacción tamén para min é dobre, porque lle entregou o premio a unha exalumna. E entón, eu creo que non hai cousa mellor para un docente que reencontrarse con vellos alumnos e que encima sexa con un motivo tan grato como este. Por lo tanto, xa digo, a satisfacción é dobre e síntome realmente moi honrado de poder facelo.
Entón, bueno, pois xa lle deixo a Estela que faga ela a presentación da súa proposta. Moitas grazas. Bueno, moitas gracias a todos, sobre todo a todas aquelas persoas que valoraron tan positivamente a miña idea. Tedes que perdonar porque ao mellor estou un pouquiño nerviosa, vale? Bueno, a miña é moi faciliño, vou ser o máis breve posible. A idea, bueno, non me era como Galterrae, como dixeron o profesor Xavier e demais, é unha app de axuda a decisión, para que toda aquela persona que a poda utilizar lle sirva de guía, tanto para aprender como para reforzar aqueles conocementos que teño sobre o territorio, etc. Os usuarios son todos aqueles propietarios e propietarias de terras ou de explotacións agrícola-gandeiras. O deseño e a estrutura está anclada en 4 áreas principales. A primeira é conservación da auga do solo, a segunda é aumento da biodiversidade en entornos agrarios, a terceira é canles curtas de comercialización e a última é custodia do territorio. A primeira, como vedes aí, o obxectivo é revertir ao máximo os procesos de degradación do solo por escorrentía ou erosión e asegurar o suministro de auga necesaria e tamén a xestión, a parte do suministro. A segunda, o aumento da biodiversidade, é evitar a disminución da biodiversidade en sistemas agrarios, xa que ten un efecto negativo a causa dunha menor presencia de especies nun ecosistema. Aquí en Galicia, pois, o millor non nos chama tanto a atención, pero, por exemplo, eu estou traballando moito en Castilla-La Mancha e, bueno, aquilo é mar agrícola, pero mar de non ten onde pousarse un insecto ou un páxaro, etc., ou de onde refuxiarse calquer mamífero. Nas canles curtas de comercialización o obxectivo é fomentar as relacións directas e de proximidade entre produtores e consumidores, permitindo que se acurten as cadeas de suministros de alimentos. É dicir, que non teño por que consumir un alimento que ao mellor leva 5.000 kilómetros, que ao mellor non sei que o teño ao lado, pero gracias a esta app podo, por xeoposicionamento, saber de agricultores ou de gandeiros que están ao redor miña e que non conozo. E por último, a custodia do territorio, que o obxectivo é fortalecer o coñecemento e as sinerxias entre propietarios e a entidade de custodia. Co que levo traballado, eu vía que, sí, ao largo do tempo é unha figura que se está formando cada vez máis, que a xente lle gusta moitísimo, pero que nota como moi lonxe a figura da entidade de custodia. Por outra parte, desde as entidades de custodia, a veces costalle un pouco, pois teño que gastar tantos recursos, indo tantas veces a parcela, cando ao millor, indo menos, axilizando procesos, podemos aforrar custes económicos, medioambientais, etc. O funcionamento interno é moi faciliño, é cruce de información alfanumérica, o sea, a base de datos xeorreferenciadas e con base de posicionamento. Decidín, bueno, por mor do tempo, para non ser moi pesada e tal, afianzar os coñecementos en custodia do territorio, porque no mercado non hai unha aplicación que traballe este tipo de tema, a custodia do territorio. Entonces, como sería? Pois esta sería a parte do propietario, por exemplo, que tería acordo de custodia. Que é o acordo de custodia? Porque moita xente non o sabe, ou o sabe, pero quedalle como un pouco vaga esa idea, non? Con quen facer custodia, e aquí puxen claro, estando en Galicia, pois aí iría a nosa Asociación Galega de Custodia do Territorio, pero que tampouco saben, gustalle esa figura, pero non saben ao mellor que entidades hai, con quen podo traballar, etc. Ou a diversidade de entidades de custodia que hai. Tamén os dereitos e os deberes, que os teñan reflexados, que iso tamén ao usuario lle causa moita necesidade de saber. E, por último, os beneficios que ten a custodia, porque moita xente me pregunta, claro, custodia do territorio, pero e iso, que beneficios ten? Pois non solamente económicos, que normalmente por onde vai a xente, pero que tamén vexan de modo tangible pois como pode crecer medioambientalmente, de biodiversidade, culturalmente,
esa explotación ou esa parcela, non? Tamén podería haber unha pequena área donde, por exemplo, aquí, se unha dos acordos da entidade tens que facer diversificación de cultivos, por exemplo, para aumentar a biodiversidade da parcela, pois subindo unha foto cara a referencia catastral e con toda a información que o mismo propietario pode subir, a entidade de custodia pode valoralo. E despois poden aparecer como alertas si cumple, por exemplo, estas 3 pautas, pois podería acceder ao greening. Hai xente que non o sabe, que simplemente o ten no acordo de custodia pero que non, o mellor non está informado, pois a partir de aquí saltarían alertas. Tamén por parte hacia parte da asociación, que tería todo a golpe de clic. O sea, se eu teño que revisar a parcela de Meira en 325, non teño por que chegar á oficina, empezar a buscar o papeleo, nin nada, non. Simplemente a partir de aí podo solucionar calquer problema que teño o propietario. E por outra parte, a ela, a asociación, tamén lle chegarían outro tipo de alertas, como por exemplo, pois hai que quitar esta parte de verde que está nesta parcela e que non está cumplindo esta función. O propietario equivocouse ou calquera cousa. E por último, os impactos que tería na sostenibilidade do territorio e na xestión dos recursos naturais serían, por un lado, iniciaríase un cambio no modelo actual de produción e consumo, facendo que cobre maior coste, o sea, maior valor, perdón, o coste ecolóxico, que costa moito de ver, pero que tamén existe. Favoreceríase a realización de estudios no ámbito da xestión territorial dunha maneira máis rápida, porque todo temos a golpe de clic, non temos por que andar buscando, e ofrece análisis xa ao momento, prácticamente. Dotaríase a población de ferramentas que lle axuden a coñecer e tomar conciencia das consecuencias das actividades e de cada un sobre o territorio, o do medio natural, a paisaxe, que estuvemos falando aquí, e o consumo. E, por último, aumentaría a resiliencia dunha explotación a través do uso máis racional dos recursos naturais e non renovables dos que dispón. Con isto refírome a que, gracias á aplicación, pode haber unha prevención hacia certos riscos e demais. Esta semana, por exemplo, estuve en Castilla-La Mancha, nunha zona na que non sei se caíron 30 litros a hora, unha cosa así. Entonces levou un montón de solo e demais, e a xente decía, non, é que isto é normal, ora pasou o arado e xa está. Pero se houvese entre un mapa e 4 datos, xa podería saber que zonas da parcela poden estar máis en perigo de irse, vale? E nada máis, espero que vos gustara. Moitas gracias. Moitas gracias, Estela, e noraboa. Comparto a opinión do compañero Javier, que me orgullo que unha alumna do máster reciba este primeiro premio. Bueno, e agora voulle dar a palabra ao profesor Pablo Ramírez para que nos fale un pouco do futuro do premio. Pablo, xo coñecedes tamén todos, é o director do IVADER e o Instituto de Biodiversidade e Desenvolvemento Rural é o responsable de convocar e otorgar o premio. Por tanto, tamén lle quería agradecer todas as xestións e que o Instituto nos proporcione esta canle para que ao final podamos entregar este premio. Gracias, David. Boas tardes a todos e a todas. As miñas verbas van ser moi cortas e van ser repetidas, además, porque estamos xa rematando, creo que a repetirnos entre todos. Miña condición de director de IVADER, quería, en primer lugar, agradecer á familia de Rafa a súa colaboración e a súa participación directa e indirecta tamén no artellamento deste premio. Sin eles tampouco isto non podríamos leválo a cabo, por lo tanto, gracias. Me afecta tamén, comprendedes, por certas cousas. Quero tamén felicitar, evidentemente, a todas as persoas que se presentaron a esta primeira edición do premio.
Nos, desde o IVADER, vimos unha boa calidade de proxectos moi distintos, evidentemente, con unas grandes diferencias, evidentemente, e esas grandes diferencias nos levan a ter unha premiada a cal teño que felicitar efusivamente e teño que felicitar tamén desde o propio IVADER. Teño que agradecer tamén a Comisión Asesora que colaborou co Consello Científico e que antes mencionaba Javier e que gracias a eles pudemos tamén facer algo que para nós tamén era un pouco complexo, poñer en marcha a edición do premio e facelo, pensamos que con todas as garantías e con toda esa objetividade que nos demanda o noso centro e que nos demanda evidentemente a propia Universidade de Santiago. As mesmas verbas xa rematan, xeamente, seguindo a indicación que me di David, teño que facer a presentación pública da segunda edición do Premio Rafael Crecente de propostas innovadoras de xestión territorial, o DIXENBEC, que se inicia a partir de ahora. As bases deste premio van a ser publicadas nas próximas datas nos medios de difusión que hemos feito, como hemos feito na anterior edición, van a ser unhas características moi semellantes e, polo tanto, queremos animar a todos os investigadores xóvenes e queremos tamén animar aos investigadores non tan xóvenes para que animen aos anteriores a que participedes nesta iniciativa. Unha iniciativa aberta, unha iniciativa que, como decía tamén Rafa, está vencellada a dous termos que sempre gustaban as nosas continuas discusións, o paisaxe, que falaba tamén o profesor Fierros, e o paisanaxe. Moitas gracias a todos e nada máis. Gracias, Pablo. Bueno, xa estamos rematando, xa estamos xa na fase final, pero antes de ceder definitivamente a palabra, bueno, quixera dar unhas palabriñas de agradecemento. En primeiro lugar, tedes que disculpar, pero os meus primeiros agradecementos van para todos os laborateiros e laborateiras que nestes últimos anos, sobre todo, pois, bueno, sei que se esforzaron e fixeron que estes anos foran solamente difíciles e nunca imposibles. O sea, que a eles e a elas que están aquí hoxe todos, moitas gracias. E moitas gracias a vos, aos que estades hoxe aquí, que fixestes o esforzo de vir. Gracias porque sin vos isto tampouco sería posible. E gracias porque non sabedes o apoio que nos dades e para nós é moi importante. E seguimos mantendo esta conexión, que non sei como chamala, esta conexión máxica que tamén leva o nome do premio. O sea que moitas gracias a todos e a todas. E ahora está para ir rematando. Vou dar a palabra a alguén que tamén coñecedes todos, membro do Laborate, a Kiko Ónega, para que demos palabras de despedida e seguro que os voy a contar algunha anécdota relacionada con Rafa. O sea que moitas gracias tamén a Kiko, como diría Rafa, gracias non por nada, sino por todo. Esa palabra, Kiko. Moi ben, gracias, David. Pois boa tarde a todas e a todos. Prometo non probarvos moito tempo, isto parece que se prolonga de forma innecesaria, non? E só quero tomadeo como se fose o bonus track, non? Ou nesta casa somos moito de anexos, non? En todos os proxectos que facemos aquí hai máis anexos que outra cousa, non? Entón, tomado como anexos. E, ademais, como sabedes, os que me coñecedes, que me gusta falar, hoxe trouxen os marcos do meu discurso e procurarei non salirme deles. Fixeno fai 2 anos, non o volvín a facer e hoxe considerei importante volver a facelo. Entonces, van a ser 3 anexos. Vale? O primeiro deles é volver a felicitar a Estela. Por ser gañadora da primeira edición, non? E eu creo que a primeira edición de todo é especial, tanto para quen a convoca como para a persoa gañadora. E retomando un pouco o que decía David ao principio, por que é especial? Eu creo que este premio sabedes que pretende manter a memoria de Rafa, pero non só. É manter a memoria non no sentido museístico, para nada, senón mantela precisamente buscando de xeito activo respostas a pregunta máis interesante para el, que lembraredes tedes escoitado, que era que facer coas terras que temos. E o premio está aí por eso,
porque queremos seguir buscando respostas e ademais porque é un premio, porque esa búsqueda, e isto tamén é xenuinamente crecente, esa búsqueda hai que facela dende unha perspectiva de comunidade plural. Polo tanto, aunando diferentes visións, integrando diferentes perspectivas e achegas, mesmo contrapostas e conflictivas. Eu creo que o profesor Díaz Fierros aclavou cando dixo: Rafa podría estar non de acordo, pero estou convencido de que me acompañaría. E iso significaba que o profesor Díaz Fierros coñeceu ben unha das características singulares de Rafa. Entonces, o Premio Rafael Crecente quere estimular ese caldo de cultivo e gracias a Estela por ser unha das primeiras en poñerse a cociñar. Estes días é un non parar con estreas e novas ingraduras, non? Falando de estreas, vamos co segundo anexo. Neste caso unha anécdota que David xa estaba enterado. Entonces, bueno, avisei, non? Fai máis ou menos 10 anos, aproximadamente 10 anos, Rafa recibiu outro premio, non? Alano Báltico. Non sei se os máis achegados a Rafa saben que fai 10 anos a Rafa se lle fixo unha entrega dun premio en Vilna, en Vilnius, na capital de Lituania. Que premio era? Bueno, había unha convocatoria a que el se presentou e, fixadevos, premiaba ideas de títulos para o informe final dun proxecto europeo sobre innovación na xestión territorial. O Laborate participaba nese proxecto, estábamos no final do mesmo e tiñamos un fantástico informe final e buscábamos un título. Bueno, os xestores do proxecto, os xefes de proxecto buscaban títulos. Bueno, eu non sei se coñecestes, me imagino que sí, non? As habilidades de Rafa nomeando. Xa digo así, nomeando, era un xesto del, non? E non me refiro neste caso ao apartado de selección de persoal, e tamén era moi bon seleccionando persoal, non o digo por nada. Refírome ao ben que se lle daba denominar situacións, ideas, propostas, proxectos e persoas. E entón aquel libro chamouse, gracias á proposta gañadora de Rafa, Farland Near Future, que ven a ser algo así como Terras lonxanas máis futuro próximo. E este, que vos vou ensinar agora, foi o primeiro premio. Fixadevos nos pés de Rafa, e vedes a Rafa recoñecédelo, pero fixadevos o primeiro premio, o premio que levou Rafa por poñer ese título, non? Foi unha especie de zocapatillas ou zapazocas holandesas, pero ben galegas tamén, non? Bueno, o único holandés que o que estaba claramente era holandés era a cor, que ninguén tire outro tipo de conclusións pola cor laranxa nas zocas, non? Bueno, trouxen aquí o libro. Este era o libro, non hai para todos, este é dos últimos exemplares que quedan. Pero vedes que o título quedou aquí. Ben, pois Frank Van Holst, que algúns de vos coñecedes tamén, e que era o responsable de proxecto, o día que fixemos a homenaxe fai 2 anos a Rafa, veu. Frank veuse desde Holanda, colleu un avión e veuse para aquí, non? E ademais traía un texto. Un texto que ademais me consta que circulou a nivel internacional con motivo do pasamento de Rafa, non? E ademais eu tiven a sorte, ou, bueno, a responsabilidade de trasladárvolo. Non sei se vos lembrades de un inglés a la Pajoy, pero houve un speech que era escrito por Frank. E Frank, ademais desas palabras, trouxo outra cousa. E ademais trouxoma e díxome: Kiko, isto que che traigo é para que lle entregues a primeira persoa que gañe a primeira edición deste premio. E aí estuvo custodiado como oro en paño. Por algo a primeira edición ten que ser especial, non? Bueno, desculpa a Frank, eu creo que pensou en tallaje holandés, non se deu conta que era probable que os principales candidatos e candidatas fosen do sur, pero bueno, a raza vai mellorando, non? Bueno, o terceiro anexo, o bonus track, que xa remato con isto, non?
É que me gustaría facer un anuncio, non? Creo que xa non é primicia, pero seguramente teredes escuitado, porque vexo aquí ao director xeral de Desenvolvemento Rural, el seguro que o sabe, non? Que o vindeiro 15 de xuño, a semana que ven, presentarase o primeiro informe oficial de mobilidade de terras en Galicia, que tamén será o primeiro produto oficial do Observatorio de Mobilidade de Terras de Galicia. Por que digo isto? Digo isto porque se facemos algo de historia, eu creo que Miguel, aínda sendo un dos principais responsables actuais do Observatorio, estará comigo. A xestación tanto do Observatorio de Mobilidade de Terras de Galicia como do seu informe, que vai ser agora publicado, comezou alá na primavera de 2011 nunha chamada ou nunha conversa entre Rafa Crecente e José Manuel Andrade, o director da Fundación Juana de Vega, que hoxe non puido asistir, pero bueno, que nos enviou o seu saúdo, non? Fixadevos fai canto? 8 anos, 7 anos. E entón, enlazando tamén co que dicía David, e isto non estaba preparado, conscientes de que as innovacións na xestión territorial toman o seu tempo para aterrar, o Premio Rafael Crecente busca non só realidades, senón tamén soños. Porque, como xa teredes escoitado, para que unha cousa se faga realidade, primeiro hai que soñala. Moitas gracias. Todo este acto tan emotivo non quedan máis palabras a quedar, os agradecementos están todos, eu que me reitero nos agradecementos de quen organizou, de Ibader, de Laborate, de todos os que quixestes tanto a Rafa, de súa familia, por suposto, e non teño máis que pechar e decir que ahora que temos un viño e que nos toca parte de disfrutar. Vale.